cans dunha das mulleres máis queridas da nosa comunidade. Este sábado, Ana Quiro presentará os 7 cadeliños que comparten fogar e tempo con ela e co seu home. A historia desta entrañable galega e outras aventuras en... Pero bueno, a ver. Pues nada. Criaturas. Eu nunca pensei que pediría que unha vaca soltara unha bosta nun campo de fútbol. Pero isto é criaturas. Este sábado en Galicia Televisión.